A viaxe de estudos a Bélxica no ano 2022 de Mario Conesa, un estudante zaragozano de 17 anos, rematou en traxedia cando os profesores que o acompañaban o deixaron só e enfermo na súa habitación. Desorientado, percorreu os corredores do hotel no que se hospedaba buscando axuda, ata que finalmente caeu pola escaleira de emerxencia desde unha altura de 3 plantas, provocándolle a morte. Agora, 4 anos máis tarde, os docentes responsables da excursión terán que sentarse no banco dos acusados por un delito de homicidio por imprudencia profesional grave. O caso de Mario súmase a unha polémica que se ven xestando dende hai tempo. Nos últimos anos, cada vez menos profesores se animan a acompañar aos estudantes nas excursións escolares. Entre os motivos, a responsabilidade que supón o mal comportamento de algúns rapaces ou unha mestura de ambas. Na rúa hai quen se pon no lugar dos profesores. Que é normal que non vayan os profesores porque van ir. Se non van ganando máis nada. E claro, ainda teñen que facer máis horas e depois son responsables. Pero tamén dos que pensan que deberían de facer un esforzo. Pois eu creo que é unha pena que os rapaces non poidan ir de excursión. Ou será porque eu fui un pouco cando era rapaza, porque non había excursións. E daquela hora, a verdade, que me parece que deberían ir. Sexa como sexa, o resultado desta espantada de profesores tradúcese en que cada vez máis AMPAs se vexan na obriga de contratar este servizo de acompañamento a empresas especializadas para que os rapaces poidan ir de viaxe. Porque, como dicimos, os profesores, sobre todo se hai pernoctas, se os rapaces teñen que pasar a xornada fora da casa, Belén, prefiren non ir, non? Pois sí, efectivamente, cada vez son máis os profesores que deciden non saír de excursión cos alumnos cando estas saídas duran máis dun día. Este é o caso de Daniel Mosteiro, que é profesor aquí no Instituto A Cachada de Boiro. Daniel, bo día. Contame cal é a razón pola que ti decides non saír cos alumnos. É unha responsabilidade excesiva. Non me sento amparado legislativamente, falta de confianza das familias. Como non é obrigatorio, eu non me presento voluntario. Que está pasando cos pais, sobre todo coas nais? Eu pediríalles unha volta a confiar en nós. Estamos sempre en tela de xuízo, moita presión, moita responsabilidade nestes casos das saídas. Teñen que entender que nós somos profesionais, que somos educadores, moitos somos pais tamén, entón sabemos o que facemos, pero é demasiado estrés. Si que non notades un cambio, por exemplo, de outras xeracións de pais a esta, que cambiou? Bueno, hai que dicir que esta quere que todo estea legislado tamén. Sempre quere ter un culpable para calquer tipo de cousa. Non sei se trasladar algo da súa responsabilidade, non me quero exceder aquí, pero sí que se nota, de novo, unha falta de confianza hacia a labor do profesor. E a rapazada, pois é complicado leválos na aula, fora, entendo que é máis complicado aínda. Sí, na aula, controlar a aula é complicado, é un esforzo diario bastante grande. Fora non me atrevería, non sería quen de manter esa disciplina as 24 horas, o tempo que durara a excursión, as ratios que habería serían demasiados nenos para cada profesor. Son moitos perigos, non quero asumilo. E ademais nunha idade complicada, aquí no Instituto estamos falando de rapaces e rapazas máis ou menos entre os 2 e 16 anos, ou adolescencia plena, a idade do pavo. Sí, hai que entendelos, son rapaces e rapazas que están no momento de curiosidade, aínda non toman decisións demasiado correctas, aínda teñen que formarse máis, eso pode levarles a situacións perigosas. Entón, por exemplo, as típicas excursións de fin de curso, agora mesmo que está pasando con elas? Non se fan? Contratas a xente de fora? Bueno, entre as asociacións de pais e nais e as directivas dos centros, ás veces, para que eles non se queden sen esta experiencia, pois contratan empresas privadas que, poden manter maior vixiancia, teñen todo máis controlado. Son profesionais disto, parece que lle xera máis tranquilidade mesmo ás familias, entón están a acudir a elas. Pois moi ben, moitísimas gracias, Daniel. Acabades de oílo. Cada vez máis profesores deciden non saír de excursións co alumnado cando estas saídas duran máis que un día.